O Partido Popular presentou por vía de urxencia no último pleno unha moción que gardaba relación co proxecto da variante, unha actuación iniciada xa polo anterior goberno para tratar de desconxestionar o tráfico na cidade e que a día de hoxe está paralizada, á espera de coñecer os resultados do estudo encargado polo Concello hai un ano sobre as posibles alternativas á dita obra. Unhas declaracións realizadas polo segundo tenente de alcalde, o socialista Francisco Suárez Puerta, nas que sinalaba que o alcalde xa dispoñía deste documento, fixeron saltar as alarmas, e os populares intentaron sen éxito que o rexedor respondera sobre este asunto. A postura mantida polo alcalde carga de razóns ao PP, que a través da súa voceira Mariola San Pedro acusa o goberno tripartito de falla de transparencia e opacidade. Enterábamonos por un membro do goberno tripartito da existencia dese trazado, dese estudo alternativo para un tema pois como é de valor estratégico esa variante de Ribeira, de logo que nos parece pois asombroso que despois de anunciar pois ese novo estudo alternativo ante a veciñanza a bombo e platillo, pois a día de hoxe non saibamos nada e sobre todo o que nos parece máis preocupante, máis digno de un goberno oscuro, totalmente opaco, e que este agardado nun caixón e que non se lle dé contas, pois nin a veciñanza a que tanto din defender, nin ao grupo maioritario do goberno e único grupo da oposición que é o Partido Popular. Dende o PP exixenlle ao goberno que dé a cara e informe tanto o principal grupo da oposición como os veciños sobre unha actuación que consideran vital para o desenvolvemento futuro do municipio. Ya creemos que é unha falta absoluta de respeto á veciñanza, unha falta de respeto ao resto da corporación e creemos pois que o señor Pérez Barral, se non está á altura de poder dar explicacións, á altura de poder posicionarse en proxectos estratégicos como é o da variante, pois debería repensar se efectivamente está validado e está pois en condicións de manter o seu posto.